Pois, se lle parece, neste venres imos a chegarnos agora ata o campo. Quen sabe moito de campo e de aproveitamento dos produtos do campo é unha ribeirense que ademais é youtuber dende fai pouco, Nusca Chousa, repetimos, de Ribeira, que ten unha canle Alma da Bella Chousa que realmente está nos amosando pois outro xeito de facer as cousas. Bueno, outro xeito ou tamén o xeito de sempre. Nusca Chousa, bos días. Hola, que tal? Moi bo día. Alma da Bella Chousa, por qué? Que pasa aí? O nombre do canal refíreste, non? Sí, claro. Pois, ben, porque por varios motivos. Un deles é que Chousa é o meu apellido. Chousa tamén significa casiña, humilde, e a casa na que vivo foi de meus abuelos. Meu abuelo era José Chousa e miña abuela Manuela Chousa, o sea que miña nai é Dolores Chousa Chousa, o sea que tiña que ser, o meu canal tiña que ser Chousa á forza. E o da Alma é porque non sei por que sinto como unha especie de vinculación do alén con miña avoa materna. Entón, pois, cadrou así, Alma da Bella Chousa. E como empezou todo isto? Nusca, ti un día que pensaches vou facer isto ou non, ou foi casualidade, como xurdiu? Pois porque eu xa son moi faladeira. Bueno, teño algúns conhecimentos de horta, e como sempre tuve a curiosidade non sei, de manter vivas as tradicións que me tocaron de preto, claro, porque non é que estudiase eu moito do noso folclore, non? Pero polo menos as cousas que puden aprender de meus pais, de miña nai, de meus abuelos e de todo eso, non sei, pois sentíame un pouquiño na responsabilidade de manter vivo polo menos todo o que eu aprendín, non? E xurdeu un pouquiño por aí. Eu empecín a poñer como vídeos explicando cousas e así no Facebook, pero claro, é unha red social que non é específica para contar cousas porque os vídeos pois non se suben con unha calidad que tal. E o meu fillo foi un pouco o que me animou, que me dixo, mamá, pois faite un canal de YouTube que aí podes poñer as cousas con, o sea, con máis largas, sabes? Podes estenderte máis, podes facer uns vídeos chulos e así a xente pois podese quedar mellor co que queres transmitir. E foi un pouquiño o que me animou a facer o canal de YouTube. Sin eu saber nada, porque era totalmente alógena en ese mundo. E tuve que aprender un pouquiño así a forza, a apurar. Bueno, eso foi o motivo de empezar. Decías ti, Nusca, que, bueno, que eu non estudiei moito, pero supoño que estes coñecementos son a sabiduría da vida, non? É dicir, de escoitar, de mamalos, de estar aí, de comprobar as cousas, que é a maior sabiduría que podemos ter, non? Sí, mira, o outro que se vai aprender á escola realmente son cousas do mundo, non? Que está ben, hai que aprender e tal. Pero realmente, quenes somos de onde vimos, se non sabemos eso, se non sabemos como viviron os nosos antepasados e como pasaron para chegar á situación na que estamos nós hoxe en día, porque todo ven de atrás, non sei, parece que falta como non sei, falta de chispa á vida, non? Entón, a min sempre me gustou pois fijarme en esas cousas, todo o que facían meus abuelos, recordar, non? Justame escoitar a xente maior, aínda que non sea da miña familia, justame escoitar a xente maior, que realmente o saber popular é o saber do noso pueblo, non? De Galicia inteira, quero dicir, os nosos vellos teñen moito máis que contarnos e que aprendernos da vida que tiveron todo Galicia, non? Quero dicir, todos os seres que vivimos aquí, moito máis que calquera libro de texto que poda haber, pois moi bo que sexa. Nusca, en galego, non? Sí, claro, sempre, o meu canal sempre en gallego. Ademais, que eu non me privo de falar, bueno, por onde vivo, non? Son occidental, na parte de Ribeira, pois aquí geamos bastante, geamos e seseamos tamén. Non me privo de falar de outra maneira, aínda que o podería facer, porque, a ver, sí que teño estudios, e máis aínda fun sacar fai pouquiño bachiller, quero dicir que non poden sacalo no seu día. Teño coñecementos, pero a mí gustame manter tamén a nosa forma de falar, porque tamén forma parte de nós. Efectivamente, para min sí.
é parte do noso folclore tamén o seguir mantendo o xeito tamén de falar, de vivir, de falar, de comer, de todo. É sempre en gallego. Eu xa sei, porque moita xente dime, pero bueno, dime porque aconsellar costa moi pouco, sabes? Sí. Entón a xente tamén, ás veces a casilla ben coa paser. A ver a xente Nusca que che diga faino en castelán para que chega máis xente, pero bueno, tamén vemos aquí youtubers en inglés subtitulados, non? Sí, bueno, de feito non empecín aínda a subtitular nada, pero mira, vouche dicir que eu xa sempre o pensín, o sea, sempre o creín dentro de min, pero eu sei que a xente que teña lengua hispana, o sea, que veña do latín e tal, a mí igual que sea portugués, que sea... si queres entender a unha persona, se a queres, a ver, non digo a mellor falando rápido, pero que eu nos vídeos xa falo como máis lento, porque vou no pensando, como non teño guión, non falo sobre guión, xa falo lento porque teño que pensar o que estou a dicir. Entón, hai xente que me fala a través do meu canal, ou de calquera das miñas redes sociales que teño, que me gusta moitísimo porque me din, no sé, es la primera vez en la vida que escucho el gallego que ni nunca he ido a Galicia y te he entendido perfectamente. Eso non quita que haxa palabras que utilizamos que non sepon o que significa, pero o contexto de unha cousa que se explica non é necesario que estea en castelán. Ademais, eu estou segura que calquera persoa que queira, que teña gana de entendelo, si mira os meus vídeos en silencio absoluto, o sea, si lle quito o pon non mute, cas explicacións que dou gráficas de enseñar xa o entendería. Porque aquí hai de todo, non? Eu estive dando unha ollada e temos, bueno, consellos de todo tipo, digo, do campo, dos produtos, información e tamén temos receitas. Sí, claro. É unha combinación de todo, non? Sí, bueno, unha combinación de todo que encerra a palabra folclore, non? Con todo o que eso significa, que folclore non é só bailar e cantar, pero dicir, é todo o que significa que foi un pueblo, a súa fala, a súa maneira de comer, a súa maneira de traballar, os oficios que había. Tamén teño algún vídeo, non? Por exemplo, meus abuelos tiñan un oficio que hoxe en día pois morreu, caeu en desuso total e non volverá nunca á vida. Porque meus abuelos eran carameleiros. O sea, meus abuelos facían caramelos de azucre. Estouche falando de hai 100 anos. Facían carameliños de azucre e vendíanos nas portas de todas as romerías e as misas e eventos importantes que había daquela. Claro, fai 80 moitos anos ou 90, pois o que había, non? As romerías, as misas e tal. E vendían as salidas das iglesias. Entón eu teño na miña posesión como un preciadísimo tesouro os moldes que utilizaban para facer como se foran unhas piruletas máis caras, non? O sea, as outras eran de patacón, pero esas pois eran un poquinho máis caras porque eran uns moldes de plomo, o sea, inviable hoxe en día porque plomo de verdad, por sanidade xa estaría prohibido. Son para facer piruletas con formas de ovelliña, de San Cristóbal, de pipa de fumar e así. Entón teño un vídeo tamén facendo as piruletas auténticas que facían meus abuelos, e os pirulís e todo eso. Entón, tamén teño, por exemplo, un vídeo que me gusta moito, que fixen con unha persona tamén maior daqui, con Juan de Jude, que me enseñou a facer unha bombarda. Eso é como se fora unha escopeta de hai moitos anos, pero totalmente artesanal, o sea, feita con pau de sabujeiro e con vallas que hai de abrótejas ou de loureiro, sabes, utilízase calquer tipo de semente, pero é como se fora unha escopeta a presión, feita polas mans así, que facían antes os rapaciños, claro que non había xuguetes daquela. Entón, pois eso, o meu canal engloba folclore gallego, así das aldeas máis ben, sabes? Ti vas aprendendo tamén, pero os demais tamén imos aprendendo de ti, non? Polo que vexo, é unha cadea isto. Sí, claro, a ver, que non se debería de ter perdido. Logo, non, é verdade. Sabes, non sei, eu para min é super importante, moitísimo máis que outras asignaturas que non vou a nombrar agora aquí, que a rapazada nos coles aprenda a cultivar. Ou sabes, que sepan, porque isto non é unha broma,
hai a moita rapazada que lle preguntas como nacen os cacahuetes ou as patatas ou así, e non saben se son de debaixo da terra ou de árbol ou de arbusto ou de, sabes? Entón, pois, aprender tamén, o sea, implica moito que o que enseña, que irá enseñar. Eu, por exemplo, cando fago un vídeo, eu sei que os meus vídeos son moi grandes, porque hai quen me di, o que contastes en media hora, pois podíache levar un minuto. É menos! Seguro. Que eu xa sei que hai vídeos que fan de comer con 2 ingredientes, que o vídeo dura 30 segundos e que che fan unha comida que flipas, pero as dudas que che van a surgir, porque non sabes por que che saleu mal, o sea, eu cando enseño unha receta, quero que a xente aprenda a facer de verdade, pasiño a pasiño, que me dá igual o que dure o vídeo. Entón, claro, eu quero que se aprenda, ou polo menos eu quero deixar para transmitir. O que máis me gusta son, por exemplo, as comidas típicas, que tamén ás veces toman de outras cousas, pero coller as cousas na miña horta, vir para a casa a facelas, facer os bolos do pote, aprender a facer as papas de millo, as empanadas de millo, de trigo, unha boa caldeirada de pulpo ou de rallo, unha hallada, jalleja, así. Pois ese é o meu... Como estes rexóns, non, que estamos vendo aquí, tan apetecibles, e algo un pouquiño máis suave como a cremiña de puerros, non? Que eso xa, agora non, porque temos moito estes días temperaturas moi raras, non? Para este mes de outubro, pero en canto empece a enfriar, apetece. Sí, a verdad que, bueno, o sea, se nos fiamos un pouquiño do que nos nace na horta, xa sabemos o que temos que comer, porque aquí a naturaleza é tan sabia que nos dá de comer o que necesitamos en ese preciso momento, sabes? Quero dicir, si no verán que necesitamos hidratarnos, é que nos dá a naturaleza fruta, a mogollón, e lechuga, e tomates. Pero en canto empeza a vir un pouco frío, que nos dá? Pois danos outras cousas, danos calabazas, danos as castañas, danos os puerros, para facer caldos. É que hai que empezar a facer comidas máis contundentes. Xa a naturaleza nos enseña como temos que comer. Pois imos facer unha cousa para a xente que non coñecía a Nuska Chousa, pois agora sí, seguro, a alma da bella Chousa, que a pode atopar por aí en YouTube, nas redes sociais, para que máis que falarnos que isto foi un aperitivo, Nuska, que a xente que non te coñece te descubra, non? Dai al lado de Ribeira, e facendo un canal de YouTube que vai medrando, non? Pouco a pouco, pero vai medrando. Sí. O sea, están os que queren estar, sabes? Non, o meu interés tampouco non é que medre rapidísimo como a espuma e ter, non sei, 600.000 seguidores, para que? Quero dicir, os que veñan, que de verdade sea porque o contenido que hai lles interesa, e no idioma que está. Porque non digo que ao mellor nun futuro, non sei se moi lejano ou non, poda subtitulalos, porque a mí levame moitísimo tempo crear un vídeo, porque gravo todo co teléfono, edito todo co teléfono, levame moitísimo tempo, o sea, ter un vídeo listo, mellor levame 10 horas, ben, tranquilamente, porque isto son cousas que levan moito tempo. Entonces, comeme un día da semana, e non sempre podo dedicarlle ese tempo. O sea, quero dicir, eu non estou ganando aínda cartos en YouTube como para facer unha dedicación exclusiva e poder facer máis contenido, non? Nun futuro, ao mellor, cando xa teña moitos seguidores e seguidoras e o canal dea un pouquiño máis, pois ao mellor subtitulareinos, pero serán en gallego. Eso teño clarísimo. Sabes unha cousa que pasa? Que unha persona exprésase mellor como se expresa na casa diariamente. Na casa, efectivamente, todos os días, así, e como debe ser. Porque senón tens que estar buscando as palabras axeitadas para que se adapten, e mellor é expresarte como falas todos os días. Teño clarísimo que o canal vai a ser sempre en gallego, pero chegará o día en que ao mellor o subtitule en castelán. Nuska Chousa, grazas por estar connosco. Queríamos coñecer un pouquiño máis a Nuska, pero tamén que os ointes a coñecesen máis, que é o máis interesante de todo isto. Graciñas por atendernos, Nuska. Pois moitísimas gracias tamén a vos pola entrevista. Animo a todo o mundo a que se vaya a suscribir a YouTube, Alma da Bella Chousa, e para min será un placer contar con todas vos. E nada máis. Pois moitísimas gracias. Grazas, Nuska. Bo día. Veña, un biquiño, moi bo día.